Ola, elementos! Hoxe imos a entender algo moi fundamental en matemáticas. É tan fundamental que o entendemos case sen decatarnos. En serio. Os números naturais. Pero como natural? A min gustame máis os de fresa ou de Macedonia, con cachitos de froita, bro. Os números naturais serven para contar. Indícannos a cantidade de calquera cousa que podas ver ou que te podas imaginar. Pois, por exemplo, 2 plátanos, 5 suspensos ou 3 rigobertos bailando. Ás veces, estas cousas ou elementos podámolas ver todas xuntas. Outras veces, ocorre nun intervalo de tempo e os números son útiles para poder contalas. Por exemplo, cantos sartenazos se leva a Rigorberto cada vez que non lle saen as contas? Os números naturais exprésanse a través dos símbolos que xa coñeces. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Que, aínda que son orixinarios da India, trouxéronos aquí os árabes hai moitos anos. E foron eles os que os fixeron virais. Vamos, que os árabes eran os influencers da época. Como son 10, chamámoslle sistema de numeración decimal. Como vedes, aquí non se comeron moito a cabeza os matemáticos. Pablo, cieliño, por que non lles explicas por que son 10? Deixa que xa fago eu. A ver, pois son 10 porque temos 10 dediños nas mans e 10 dediños nos pés. Como vos quedades, Ai, moita imaginación non tiñan aqueles matemáticos, a verdade. Bueno, agora tampouco te creas que a cousa está como está. Algo importante que seguro que xa sabedes é que os números teñen un valor dependendo da posición que ocupan. E isto axúdanos moito a facer contas. Pero isto non ocorre sempre. Por exemplo, coñecedes os números romanos, non? Aquí tedes dous, o 1615 e o 499. Intentemos agora sumalos, pero non da forma habitual, non. Como números romanos. Non parece moi obvio, non? O problema é que os números romanos non son un sistema posicional, son un sistema aditivo. As cantidades, como vedes, vanse sumando ata chegar ao número final. Se agora o que quero sumar son estes números, 4, 45, 432, a cousa pois xa parece moito máis normal. Mas claro, nestes números, se vos fixades, o 4 non ten o mesmo valor. O primeiro 4 nos indica que hai 4 cousas. O segundo representa un valor de 40. E no último caso, de 400. A cantidade que representan varía dependendo do lugar onde estén colocados. Varía da posición, por eso se chama un sistema posicional. Ben, isto sabe todo o mundo. Bueno, todo o mundo menos Justin Bieber. Justin Bieber presume de que quere moito a súa nai. En unha das súas tatuaxes aparece o seu ano de nacemento. A ver, o seu ou da súa nai, non o del. Bueno, 1975. O erro está en que, como vedes, usou os números romanos de xeito posicional en vez de xeito sumativo, como se deberían usar, claro. Esta é a forma correcta de escribir 1975 en números romanos. E o problema máis grave non é que el o puxera mal, senón que ninguén se dera conta. Bueno, quen sabe, a ver, igual o fixo a propósito. Quizás lle pareceu como artístico, non mesturar os números romanos cos decimais. Pode ser como unha especie de unión do pasado, que son os números romanos representados pola súa nai, co futuro, que serían a numeración árabe. Claro, acabo de entendelo. Normalmente empregamos a palabra número para todo. E isto pode provocarnos algo de lío, porque, a ver, o 3 e o 5 son números, e o 35 é un número que contén ao 5 e ao 3, que tamén son números. Así que, para non dicir que hai números dentro de números, que conforman outros números, eses números que conforman outros números, que chamamos números, chamamos de cifras ou díxitos. Anda, que vaya número que acabo de montar para explicar esta chorrada. Pero o 3 e o 5 non eran números, bro. Literal, pero ás veces os números xúntanse para facer outros números máis grandes. Entón, chamámolos cifras ou díxitos.
Ou seja que os números por libre son números, pero cando se xuntan con outros chamámoslle cifras. Ou díxitos e punto. Ahora entenden por que son single, bro. Eu son un elemento natural que prefire conservar a súa esencia numérica, sabes? Tío, que ese es un fife. Anda, cala aí. Ai, Asumimos que sabemos sumar, restar, multiplicar e dividir. Sí, non? Sí, non? Bueno, estamos preparando vídeos de repaso por si ese día pues tiñas febre ou te botaches unha cestiña na clase. 24, 3 por 9, 27, 3 por 10 es 30. La tabla que sigue es la del 4. Estas operacións, sumar, restar, multiplicar e dividir, teñen algunhas propiedades interesantes. E, por suposto, cando algo é matemáticamente interesante, paga a pena entendelo. Propiedade conmutativa. ¿Conmuta qué? A palabra conmutar significa intercambiar. Vamos, poderíamos chamar esta propiedade a propiedade de intercambiar números. Que sería moito máis intuitiva? Sí. Que non teríamos que lembrarnos do palabro ese? Seguro. Pero que ás veces os matemáticos gustannos esos nomes raros. A ver, realmente é para dárnoslas de guais, e polo latín, Pabliño, de con, que significa unión, e mutare, que quere decir mudar. Gracias pola aclaración, Chabela. O que quere dicir esta propiedade é que na suma os números pódense intercambiar. Dá o mesmo sumar 4 máis 1 que 1 máis 4. É dicir, que se nun no rima nada toma unha bebida enerxética na casa e logo outras 4 no concerto, pois bebe un total de 5. Pero se se bebe 4 en casa e unha no concerto, o resultado será o mesmo, non? Un subidón considerable. Isto, que parece obvio, non se cumpre sempre. Por exemplo, se Rigoberto pon a camisa e logo a chaqueta, o resultado queda cunha certa elegancia. Pero se, en cambio, pon primeiro a chaqueta e logo a camisa, o resultado xa vedes que non é para nada o mesmo. Parece unha especie de superheroe en horas baixas. Outro exemplo. Se Ale pon un casco e logo recibe un sartenazo, o resultado pois será como moito un borrebumbio nos ouvidos. Se, en cambio, primeiro recibe o sartenazo e despois pon o casco, pois a cousa é moi diferente, verdad? O que estará facendo como moito será tapar o chichón. Como vedes, non todo é conmutativo, non todo é intercambiable, pero a suma e o produto de números si o é. A resta e a división tampouco son. Non é o mesmo comer 6 pizzas entre 2 que 2 pizzas entre 6, non? Sen esta propiedade non se poderían facer moitas das cousas que facemos cos números. Outra propiedade importante da suma, que tamén ten a multiplicación, é a propiedade asociativa. Propiedade asociativa. ¡Asóciate, tío! Asociarse é xuntarse con algo ou con alguén, agruparse. Esta propiedade é útil cando temos varias sumas. Por exemplo, 3 máis 1 máis 2. Poderíamos primeiro asociar ou operar os dous primeiros números, neste caso o 3 co 1, que daría 4. E logo sumar o 2. En total, 6. Bueno, eso como cando quedou cos colegas de la mañá, oístes? Primeiro xúntome co Javi e ca Javi, e somos 3. E logo sumámonos ca pistolas e xa somos 4, que non? Logo veñen o murdo que o satán e xa somos un total de 6, neno. A miña pandi ten propiedades asociativas, que non? Guapamente! Pero tamén poderíamos asociar os dous últimos, o 1 co 2, e teríamos 3, e logo sumar co 3 do principio. E así nos daría 6 outra vez. Pois claro, neno, porque se cuadra, xúntense primeiro o murdo que o satán, logo pasa pistolas e de último aparecemos o Javi, a Javi máis eu, que xa somos os mesmos, entendes? Pero bueno, hostia, a veces se suma o fi, o fonco, o animal, ben o belis, montemos unha chorra. Sí, gracias, Tino, eu penso que xa se entenderá, verdad? Chorbo, pon a cousa que pillo e a mandar, oístes? Que eu por asociar, asocio o que faga falta, neno. ¡Esa peñita guapa!
Para facer isto en matemáticas, no canto de metelo todo dentro dun círculo de outra cor, que quedaría moi bonito, iso sí, pero que nos levaría moito tempo e as matemáticas somos moi vagas, sobre todo para escribir. Xa o iredes vendo. Así que, no canto dos círculos, pois poñémoslle aos números unhas parénteses, unha rayiña fina de cada lado que nos din que esta operación a temos que facer primeiro. Outra propiedade que é moi obvia, pero que está ben suliñar, é a do elemento neutro, que sería un número que cando se suma a outros non os cambia ou non os afecta en absoluto. O elemento neutro. Será neutre, non? Este número é? Non é ningún número. Efectivamente, ese número que non afecta a ningún outro é o cero na suma. Sumar cero a calquera número, deixo como está. Se está contento, deixo contento. E se está de baixón, pois igual, danos o mesmo número que tiñamos antes. No produto, ese número é o 1. Entón, estamos vendo que a suma e o produto son conmutativas, asociativas, teñen elemento neutro, pero podémonos preguntar, e a resta? Cumpre esas propiedades? É, por exemplo, conmutativa? É o mesmo 5 menos 2 que 2 menos 5? Pois non, filliño, porque se eu a miña neta lle dou 5 euros de paga e gasta 2 en gominolas, quedanlle 3. Pero se ten 2 euros non vai poder gastar 5 en gominolas aínda que lle dé un berrinche. Bueno, podería deixar a de ver os 3 no quiosco, ter as gominolas e quedar castigada toda a fin de semana, iso sí. Pero non é o mesmo, verdad que non? E así tamén o podedes comprobar vos mesmas para a propiedade asociativa. Por exemplo, probade a facer 7 menos 2 máis 3. Primeiro facedes 7 menos 2 e logo sumadeslle 3 o que dé. E tamén o podes facer o 2 máis 3 e restarlle eso a 7. Agardo as vosas respostas en comentarios. As potencias. Unha última cousa antes de rematar o capítulo. Como xa vos dixen, as matemáticas somos moi vagas e non nos gusta nada escribir demais. Por iso, cando multiplicamos varias veces o mesmo número, por exemplo, 3 por 3 por 3 por 3, en vez de escribir todos eses treses, contamos o número de veces que se multiplica. Neste caso son 4 veces, verdade? E xuntamos todos eses treses nun e poñémoslle arriba á dereita en pequeniño o número de veces que se repetía, ou sexa 4. A isto chamámoslle potencia e dicimos 3 elevado a 4. O número grande chamámoslle a base da potencia e o pequeno exponencia. Cando está elevado a 2, ese exponente decimos que está elevado ao cadrado. Cando está elevado a 3, ao cubo. Para o resto, empregamos o número ordinal. Dicimos 3 elevado a cuarta ou a quinta, etc. Ou simplemente tamén podemos dicir 3 elevado a 4 ou 3 elevado a 5. No caso en que o número este só, 3, poderíamos decir que está elevado a 1. Fixadevos, 3 elevado a 1 é multiplicar 3 consigo mesmo unha vez, ou sexa, 3. A ver, vámoslo ver deste xeito tamén, descendendo nas potencias. Comecemos con 3 elevado a 4. 3 por 3 por 3 por 3. E ora, vayamos quitando un 3 na multiplicación. Si quitamos un 3 sería 3 elevado ao cubo, verdade? Si quitamos 2, que nos quedan 2, 3 ao cuadrado. Se quitamos un máis, nos quedaría só un 3, que sería 3 elevado a 1. Isto seguro que xa o coñeces e vámoslo explicar mellor nun tema futuro. Pero por agora, quédate con isto. Ben, isto foi todo por hoxe. Vémonos no seguinte capítulo con múltiplos e divisores. Pero como que rematar primeiro capítulo? Sacha, non saí primeiro capítulo non pode rematar. Pois non sei, Sacha, fala ca guionista. Tú pedi construir parede, Sacha construir parede. E ahora non saca vídeo. No, eso non pode ser. Hola a todo mundo, son Sacha. E Sacha tamén face malabares, mira. Sacha malabares con ladrillo, sabe facer. Mira, sí, mira, mira, tamén, bueno, a veces cae, non para sempre. Bueno, Sacha, moito contento de estar aquí, Sacha. Próximo capítulo, capítulo 2. Sabe, Sacha, ata logo.